Ola, que tal? Como andamos? Estamos no capítulo 114 de Recuncho Gamer Podcast. Un martes máis aquí na canle de Twitch de Recuncho Gamer e tamén nas plataformas de podcasting habituais como son YouTube, que agora é podcasting, máis outra cousa, Spotify e iVoox. Outras plataformas, como sabedes, cada martes o día seguinte tedelos na plataforma de podcasting. Segundo programa do ano, vamos a dar a presentar a quen toca, porque últimamente lo estamos indo xa ás 11:30 da noite cando facemos directos e logo non hai que bote unha partida antes de dormir, non? Que tal, moi boas, John Amil, como andas? Como andas por aquí? Estás aquí, sí. Hola. Hola. Ben, gústame saber que temos un podcast con iVoox e voto. Sara Gurdiel recuperándose o golpe, que tal, moi boas? Bueno, hasta aí 30 segundos bastante ben. Bueno, como andades? Bueno, que vos non vos ven ainda podcasteiramente, nin o resto da xente non está escoitando xa aí no chat. Está como le vas, Joan? Algún show así de nada que lle debedes, que querades comentar antes de meternos co tema de hoxe? Eu non tal. Ui, que moi primeiro. Tú. Falo. Como sabedes, son unha backseat gamer profesional. Isto quere dicir que son copiloto de gaming. Estou moi presente no momento no que se xoga, mas non xogo eu. Estamos jugando agora na casa o Skate Story, que é un xogo bastante chulo, bastante abstracto, bastante raruno, moi filosófico, gustame moito. Pero si, é un pouco chungo de pillar. E vai literalmente diso, de skatear, de ir no monopatín. Que aparte preguntaron se estaba no de mellores xogos do ano ou algo así, lembrame de comentaras. Ti, John? Eu nunha arroutada de originalidade decidín sair do que é a miña zona de conforto e xogar ao Sonic and Shadow Generations. Porque non pasará a parte de Shadow aínda. Está moi ben, a verdade é que está moi ben, que gostei moito. Só que ao final quedaronme aí un par de misións que son super difíciles. Sí, bueno, eu direi que tamén, como sabedes, que son da mesma marmeta eu metíme con un DLC que me falta do Sonic Frontiers, o de 2022. Eso é modo difícil máis, non había ninguna necesidade. En fin, do que hai necesidade é de que nos sigades en @recunchogamer tamén para máis novidades relacionadas co videoxogo. Así que sabes que aparte de aquí nos Twitches, nos podcasts e demais, pois tedes tamén Instagram, TikTok con cousiñas varias aparte do que facemos aquí neste podcast. E se vos parece, vámonos meter con tema novas antes de falar de series, que é o noso tema de hoxe, que podes ir comentando tamén polo Twitch se estás ao vivo, e tamén a xente que estés no YouTube, pois tamén podes deixando que serie que chegou a videoxogo, pois vos deixo así pegadiña, lemos vos atentamente, ainda que tardemos en responder, que tiñemos aí a paxaradas ou unha xente que comenta só por YouTube tamén, que, bueno, vamos lendo, pero por pouquiños, pero que agradecemos tamén o vosso seguimento por aí. Veña, vamos, momento novas. Confundime de sintonía, non de xogo. Pero bueno, ben ha caído. Vamos cas novas, ¿no? Pois basicamente que o pasado xoves, como xa comentamos un poquinho no podcast anterior, só que agora xa con máis coñecemento, saiu o Super Wooden Rally Age, videoxogo galego, creado por Rijuda, cuarta entrega da saga Boden, que xa podedes ver, digamos, análise do xogo na canle de Recuncho Gamer. Nada, pois destacar principalmente a novidade, principalmente o punto de vista, xa se deu o saldo 3 do anterior xogo da saga. Neste caso, pois eso, fai que tedes a análise completa na canal de YouTube, pero bueno, basicamente o resumo é que mellora moito o nivel de control e sensacións xa só este cambio de cámara, e logo neste caso pois eso, centrase no mundo do rally, co cal tema contrarreloxo e carreira contra o tempo, digamos que o modo estrela, pois moi ben. E ten cousiñas dos piques estes semanais de control para xente do mundo, demais a tempos, que iso dá un pique que da gloria. Como tamén as anteriores xogos, pois tamén está en galego, así que recomendamos, e tamén o podes atopar máis info en xogalego.gal.
Non sei se vistas alguna cousa máis deste show, que vos parece a chegada deste Super Wooden Rally Edge. A mí pareceme genial porque... A mí pareceme genial porque ten unha referencia a Sonic. Ah, sí, efectivamente, ten unha referencia que basicamente, claro, que teño aquí o... Bueno, había aquí un comentario ao comezo do vídeo. Hai unha cousa que pasa en Xapón, que hai unha montaña na que aparece un Sonic que está aí no medio da montaña, que puxeron de forma aficionada, e Bijuda puxo aí o easter egg no medio do circuito de Xapón, tedelo por aí. Tamén hai referencias a The Wall, o primeiro videoxogo galego, que aparece aí tamén nalgún sitio. Así que bueno, muchísima gracia o Sonic, é como un críptido, é como o Bigfoot. No, pero que en Xapón existe, non sei se te cadro de verlo, pero existen. Dito cal, vampiro existen. De momento é preto para falar de cifras de ventas e máis, ainda non leva unha semana, pero o que sí que podemos comentar é que creo que está con registro récord da saga a nivel de xogadores simultáneos. Creo que foi ao longo do día de hoxe que andaban xa superando os 500 xogadores simultáneos, que iso xa é 500 persoas que o teñen. Que están xogando simultaneamente, o sea que bueno, que creo que está bastante satisfeito Bejuda, normal tamén porque fixo un currazo bo. Nada, animarvos que o tedes de momento en Steam. Bueno, como pasa como moito videoxogos indie normalmente que nacen en Steam, tamén depende un poquinho de como teña a acollida para que den o salto a outras plataformas. Mandamos unha aperta a Hades 2, que seguro que dá o salto e pasa de Steam a Switch a máis consolas, que non se coñece tampouco ese xogo. Non sei, foi un enganche así raro. Falando de enganches raros, vamos poñer unha música e comezamos co tema de hoxe. Veña, ahora, xa está. Que música vai? Esta, sen ningún tipo de criterio. Isto debe ser Chrono Trigger, unha cousa destas. Non ten nin papel. Non recoñezo. Sí, ten pinta. Pois hoxe imos falar de series de televisión que deron o salto a videoxogo. Que é a primeira vez que facemos este salto nesta dirección. Temos feito a nivel de películas que veñen de videoxogos, fixemos xa un de series que veñen de videoxogos, pero non fixemos o camiño inverso. É certo que igual en películas teníamos máis para falar. Bueno, falamos de Parque Xurásico, certo, capítulo 23, en ese caso, porque é un 23% mellor sempre, entón por eso se fixo 23. Neste caso lanzamos un pouco tamén por reflexión un pouco polos xogos que vedes aquí, porque tamén é aplicable para videoxogos de películas. Fala un pouco tamén dos ritmos da industria, porque antes salta a película ou hai tal serie que está funcionando ben, facemos máis produtos, nuns meses telo. Agora seguramente a solución moitas veces é irse a móviles, seguramente a desenvolvemento de móviles, que son igual ciclos máis pequenos de desenvolvemento. Creo que, bueno, non sei se botáis un pouco en falta ese momento de que eu creo que aguanto con bastante bo ritmo hasta a sexta xeración. Na sétima xa empeza a ter problemas, tamén calta definición e máis. Pero non sei que lembrades deses momentos de unha serie que me está gustando, aquí hai videoxogo. É que isto non ocorre recentemente. Eu teño esa memoria de cando eu era pequena, salía X peli, pois aí estaba o videoxogo para acompañalo. Pero agora, a verdade é que, como ti dices, máis ben o revés. Hei de dicir que sí que recentemente ten acontecido, que me chamou a atención, con Cobra Kai, a serie Cobra Kai, a serie que é secuela de Karate Kid. Hai 2 xogos de Cobra Kai para Switch. Pasa que non falo deles hoxe porque non xoguei, teñen pinta de ser terribles, mas sí que sí. Son beat'em up. Claro, en serio. Sí, esa era outra. Claro, ahora no terreo de indies. No terreo de indies sí que está recuperando, pero son videoxogos que, digamos, son con características a nivel visual e de tal, con do que podría ser xogos de época de 16 32 bit, por exemplo, e demais. Tamén pasou co Terminator, que saiu aquí a finais do ano pasado tamén, que tamén era un pouco esa posta en escena. E iso, vamos a ir con orden hoxe totalmente desordenado. Hai moitos comentarios tamén do público e tal, e creo que case máis imos ir dando aí unha pequena
volta por ela, pero imos comenzar primeiro un pouco máis modo mercadillo, porque isto, claro, vamos aquí comentando un pouco os xogos. Isto naceu un pouquiño tamén do capítulo anterior de Recuncho Gamer Podcast, no que falamos de humor nos videoxogos, e un momento que dedicamos a varias series de televisión con tono humorístico, como por exemplo Futurama, no que hai videoxogos disto e demais. Entón, este ano o Recuncho Gamer Podcast tamén vai ser serializado, pero non destes capítulos autoconclusivos, non que tens que seguir un a outro para saber de que vamos a falar no seguinte. Ahora hai unha pista do que me falar a semana que ven, seguramente. Claro, sí que é certo iso. Eu creo que nos 80 temos algún exemplo que nos comentan polo público que hai bastante cousiña. Nos 16 bit, o sea, na cuarta xeración tamén hai bastante cousiña. Na quinta tamén. Na sexta. Vamos ir un pouco por cuestións xeracionais nosas. Imos comenzar con as nosas. Se che parece, John, vamos aquí con algunha cousiña que creo que compartimos. Ainda que antes saque un pouco o mercadiño que tes por aí. Ok. Isto. Sí, isto. Pois este é o Super Miro Bros. In Law. Sí. Os cuñados Miro. É un xogo que oxalá existise de verdade, o videoxogo de pratos combinados. Realmente isto é unha obra de arte, sí, feita por o Calviño, @calvinger no Instagram, e se ven, isto xa non se pode comprar, xa non está á venda. Isto teño desde hai moitísimos anos. Sí que existe a lámina coa capa do xogo, con esta imaxe, para que podas colgar na tua parede. Iso podedelo comprar na tenda do Calviño, que é Pixel Arg, chamase a tenda. Pixel Arg, ARGH. Se buscades iso no Google, se encontrado na tenda, e iso teñen a lámina que é chulísima. Isto é merchandising. Parece maravilloso, non tiña o coñecemento deste xogo. Chulísimo. É super riquillo, mira que pixelado está. É que oxalá fixesen este xogo de verdade, oxalá. Eu quero. Ainda que sexa un sprite swap con Miro Pereira no lugar de Mario. Eu quero. Pero bueno, vamos, se queres co resto de cousiñas que tes aí. Vamos cunha serie case túa. Vou ver se atopo o pitido. Vou facer o pi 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 pi. De que imos falar? Espera, vou facer a entradiña. A ver, ponme a min en primeiro plano, que isto require. It's morphing time! Go Power Rangers! Ben, pois eu vou falar dos Power Rangers. Que mirade como molan. Pois teñades de pequenos este xoguetillo. Algún deses sí, pero non lembro que corres. Vale, pois é o primeiro xogo dos Power Rangers que tiven. Aí está o musicote. Isto era música infantil que tiña eu cando era cativo, así que dei. O sea, isto que se entendía como música infantil nos 90. Era o xogo. Espera, shhh. Agora. A ver. Ben, o salto copyright. Vale. O primeiro xogo que xoguei dos Power Rangers foi este na Mega Drive. O Power Rangers The Movie. Espera, podes pasarmo, déxame verlo. Sí, toma. ¿Sí? Toma. Por aquí, pásame detrás de Sara. Ahí, aquí está. Perdón, toma. Sí, joder, está chulísimo, a verdade. Puxen unha pegatina, veña, todo, para ti. Gracias. Pois... Un pouco, que tenéis entrenado de antes, Sí, non contaba eu con facer este... Como a porta de Doraemon. No, pero este xogo, como propio me indica, está baseado no filme dos Power Rangers en unha serie. Entón non vale. Vou falar entón de outro videoxogo. Non o teño en físico, entón tendes que velo en psíquico, que é o Power Rangers Battle for the Grid, que é un xogo de pelexas, de loitas 3 contra 3,
tipo Capcom vs Marvel e estes que había na época da Dreamcast, esa consola que non comprou ninguén, e por culpa diso Sega acabou na quebra, a culpa é vosa. Pois ese estilo 3 contra 3 é un xogo de loita, ten un modo historia. Non, iso é Sonic. O que acabas de pôr na pantalla é Sonic. Vale. Ten un modo historia super chulo que está baseado na historia dos cómics dos Power Rangers. Nos cómics dos Power Rangers existe unha historia en que hai multiverso e tal, porque non sei se sabedes que os Power Rangers non é unha serie, son moitas series dos Power Rangers ao longo de moitos anos, cada serie ten unha equipa diferente de Power Rangers con personaxes diferentes, cosas diferentes, traxes diferentes. Entón, este xogo, como os cómics, o que fan é xuntar todo como nun multiverso, que está agora de moda o multiverso, e facer un xogo de lutas. Ten un modo historia que está moi ben, completamente en portugués do Brasil, en galego tropical, galego formalola, entón podelo xogar na nosa lingua, e o modo historia está moi ben, conta unha historia, pois iso, baseada nos cómics, que está moi ben. Mais o que ten de bo este xogo, o que ten de potente é o online, como en todos os xogos de loita. E aquí quero dicir que houve un momento na historia, e se podes pôr, puxenche aí unha imaxe e para que puxeses, nun momento da historia, é o que pon a 1000GZ de posto 6 do mundo, Power Rangers 6.jpg. Nun momento de historia, nun momento luminoso que se aliñaron os astros, eu fun o número 6 da clasificación mundial dese xogo. Podedelo ver aquí. O número 6 no placar mundial deste xogo, a 1000GZ, a.k.a. John Amil, a.k.a. eu. Eu estou aí. Mirai aí. Oh, congratulations, Estou orgulloso de mí mesmo. Era boa. De 10 persoas en total. Que iba a decir, eu tamén estou indo primeiro no Superbowl en Rally X. No, mira. Mira aí arriba. Esta é a páxina 1 de 92. Hai 1000 persoas. Sí, bueno. Vale, non é o xogo máis xogado, menos agora, porque o xogo xa ten varios anos. Non pasa nada. Pero... Que che vai quitar ilusión. Quitando 5 persoas que tes por diante. Nada. Sí. Iso, pois, se sodes fans dos Power Rangers, mesmo que non sexa polo online, xogar o modo historia está divertido. Vedes a historia, dades unhas pelexas, non é nada do outro mundo, mas é deses xogos interesantes. Xa que falamos, hoxe tamén vamos a falar de un pouco das series en sí, tamén así non ser un pouco multital. Pregunta por aquí Xerxes que os Power Rangers son os Super Sentai ou son diferentes? Sí, a resposta a esa pregunta é sí. Os Power Rangers, a ver, a cousa foi, nos anos 90 había un señor chamado, apelidado Saban, non sei como se chamaba, sí, Saban, que era moi... que lle gustaba moito, era moito da versión do puño, non? Que lle gustaba moito o carto e pouco gastar. Entón dixo, como podo facer para facer unha serie da maneira máis barata posible? Dixo, pois vou comprar os dereitos dunha parte dunha serie xaponesa, que é Super Sentai, e vou gravar as partes que non sexan de xente disfrazada con actores estadounidenses sen pagarlles o diñeiro que merecen. Porque esa é outra. Que cobraron pouquísimo os actores. De feito, bueno, entón, primeiro, isto. Entón, o que fixeron foi xuntar. Cando saen como persoas, está rodado con actores estadounidenses nos Estados Unidos, despois en Nova Zelandia porque é máis barato. Mas a primeira temporada é nos Estados Unidos. E todas as escenas de acción que vedes os robós, os Zords, pelexando entre eles, ou que vedes os Power Rangers disfrazados de Power Rangers, co casco e todo luitando, iso todo son as escenas da serie xaponesa. E fan aí un mashup que moitas veces é super fuleiro porque ves que a calidade de imaxe é diferente. Nunha das temporadas o aspect ratio é diferente. Entón notase que está como explicado así. Cada atrapallada. O sea, a serie é malísima a nivel técnico, a nivel todo. Eu amo con toda a miña alma. Aparte, moitas veces ves cartaces en xaponés polo fondo e dis, pero por que de repente hai cosas en xaponés nesta serie? É genial, maravilloso.
E dicir que facía falta que Bill Gates non se ando cheques. Sí, porque durante a primeira temporada 3 dos Power Rangers marcharon porque dixeron queremos máis diñeiro. E dixo o señor Saban, dixo queredes máis diñeiro? Fora e contratamos outras 3 persoas que quieran cobrar menos. E xa está. Non me soa ningún que tipo de trapalleiro. práctica. Eso que pasa no mundo da tele. E quedou fatal na serie. Power Rangers. Quedou fatal na serie. Porque foi como de repente, sen vira nada, de repente, ala, marcha. Pero iso. Ata aquí o Battle for the Grid dos Power Rangers. Teño outro xogo dos Power Rangers. E xa con ese acabo de falar dos Power Rangers. Sí. Que se chama... Rita's Rewind. Pasa que hoxe non veu Rita. Non me Rita, entón. Porque está rebobinando. Claro. Efectivamente. Ai. Entón, o Rita's Rewind é un xogo máis actual, é do 2024, pode ser? Sí, pode ser. Creo que sí. Que está feito a rebufo, non? Como, non digamos plaxio, porque é unha palabra fea, mas sí que unha copia descarada do Shredder's Revenge das Tartarugas Mutantes, porque ese xogo tivera moito éxito e era un xogo moi bo, e dixeron os que tiñen agora os dereitos dos Power Rangers, que Hasbro dixo isto temos que monetizalo nós, e entón sacaron de nostalgia e fixeron este xogo que está baseado na primeira das series dos Power Rangers, os Mighty Morphin Power Rangers, que son os que eu coñezo a miña infancia, que son os máis míticos. Está baseado tanto na serie original como nun episodio especial de aniversario que fixeron moitos anos despois, onde os actores están super bellos, todo moi fuleiro, encántame. Entón, o que fixeron foi pois xogar con iso do presente e o pasado, e por iso é Rita's Rewind, porque é como que Rita, que é a mala dos Power Rangers, como que a Rita do presente revive, e entón viaxa ao pasado para falar coa Rita do pasado e explicarlle como vencer os Power Rangers, tal. Ese é o plot do xogo. O xogo é un beat'em up, é pixelado, sinxeliño, non ten máis, é moi curto. O fallo que ten, que é moi curto, entón quedas con gana de máis. A música, salvo o principio que tengamos que os Power Rangers, é música feita por o xogo bastante xenérica, entón tampouco estás no... O sea, non te mete na nostalgia pura dos Power Rangers, e ten unhas fases que manexas os Zords. Non, os Zords son os robots dos Power Rangers. Teñen un control desastroso esas fases. O sea, só por esas fases xa é como que chegas a esa fase e queres deixar de xogar. É como que estás ben divertido tal e deixas de xogar. O que ten de bo este xogo é que na Switch ten modo para 6 xogadores. Non me chegan os dedos. 6 xogadores. Porque hai 6 Power Rangers, 5 no principio, mais un que desbloqueas cando acabas o xogo. Spoiler. E na Switch podes xogar con 6 Power Rangers simultaneamente. Nas outras plataformas con 4 só. E xa está. Despois ten aí unhas cinemáticas cuns deseños que non son demasiado bonitos, non sei que foron o barato, non esta que estamos vendo agora mesmo, que está pixelada, senón outras que hai con deseños como feitos a man, pero debuxo que parece debuxo de Flash dos anos 90, parece cálico dos anos 2000, parece cálico electrónico ou estes debuxos que había daquela. Entón, o xogo está ben, a premisa está ben, só que se nota moito que foron a facer un cash grab, foron aí o barato para conseguir en diñeiro, e non fixeron todo ben que poderían facer. E xa está. Ata aquí... No, pero bueno, pero como xogo, eu non vendo, direi que así visualmente non sei se me gusta máis que o Shredder, Sí. Si é certo, isto do Megazord. Sí, por o tema de... É que o problema que teño co Shredder é o das armas, que funcionan mellor os beat'em ups con impacto de puño en corpo. Isto é unha cousa máis rara, máis longa a explicar, cando fan un especial de beat'em ups, que igual próximamente hai que seguir atentos á serie para non perder fío. No, outra cousa mala que ten este xogo é que ten 6 personaxes que son exactamente iguais. Non hai ningún tipo de modificación, nin a nivel de velocidade, forza,
nin de movimentos, de nada. É como o mesmo con seis colores diferentes. Sí, aí sí que xa non tal. E logo sí que é certo que máis alá do das tartarugas ninja é que xoga un pouco tamén a estética Konami de beat'em up, porque isto, digamos, nos 90 as barras estas de vida así con puntiños e máis, un poquinho Konami. Pero bueno, a ver, non sei, vexo aí un poquinho, non sei, visualmente ainda en encanto. Sí, a ver, os de personaxes iguais, E para min é un pouco máis baratiño o que ensinamos antes de Mega Drive, que era tamén o mesmo concepto, era beat'em up. En fin. O da Mega Drive creo que é dos xogos máis curtos que xoguei eu na miña vida. Que cando me regalaron de pequeno, eu que non daba pasado o Sonic aínda, collín e paseino en canto 2 horas. Dunha tirada. Bueno, pois en fin, isto sería o que nos trae John. Non sei se tes algo máis por aquí, pero bueno, vamos saltar un poquinho. Xa que citas tartarugas mutantes ninja, vamos facer pequeno... Vamos a falar deles, cos comentarios que nos deixou a xente polo chat. Entón, claro, eu hoxe subí unha foto do que teño das tartarugas de Mega Drive, que é o Hyperstone Haste, que digamos que... é un beat'em up tamén, esta liña, neste caso que tamén está na Kawabunga Collection, porque aquí ahora moitos dos xogos das Tartarugas Ninja da época de 8 ou 16 bits pois tedelos recopilados aquí nesta recopilación, bastante ben. Entón, claro, Tartaruga Ninja, e a miña dúbida, claro, Tartarugas ven de banda deseñada ou ven de serie. Sí que é certo que logo aquí simulaba un pouco serie, pero creo que andamos aí nese territorio de que coñecemos a serie máis, pero o produto base ven por aí, como pasa con Dragon Ball, por exemplo. Tamén é un caso. Sí, pero non exactamente, porque a banda deseñada é moi diferente do que despois foi a serie. Claro, no, e logo a tiña un ton moito máis serio e tal. E a música que usan é da serie, en fin, as tartarugas mutantes. En fin, entón iso, en xeral, nos 90 a licencia tiña Konami, que Konami pillaba licencias por todos lados, tamén o beat'em up do Simpson, o beat'em up da Limber vs Predator, Konami, espera, bueno, non sei unha destas colei era Capcom, pero bueno, Konami sí que era Simpson e Tartarugas Ninja. É certo que visualmente isto que dite, visualmente sí, porque ves o deseño de April e demais, sí que son por aí. E xeralmente o case maioría de xogos das tartarugas son un beat'em up ou un xogo de un contra un, que tamén hai o TNMT, Tournament, demais. E destacounos por aquí unha persoa, que a ver se atopo aquí, aí está, un videoxogo de PlayStation 2 que Pazo Alex nos destaca un que se chama, se me deixas por aí, o, bueno, TNMT Mutant Melee da PlayStation 2, que este sigue sendo un xogo de loita, no que pasa que este era xa un Smash Bros, porque si é certo que pasa un poquinho con isto con series de que xogo está petando agora, vale, pois fagamos con esta franquía, facemos eso, que un pouco decías ti tamén co Mighty Morphin Power Rangers. Que pasa que este, bueno, máis que estou vendo aquí imaxes, máis que Smash Bros, non quero aquí cambiarle aquí a Pazo Alex, un pouco máis Power Stone, que digamos que é un xogo destos de Capcom. Digamos que tes un área en 3D, entendo que con moito lanzamento do xeto e moita pelexa e demais, pero bueno, dicía que era un máis ben torneo. Que falando de videoxogos de loita flasheando Smash Bros, hai un de Nickelodeon tamén de pelexas, que xunta tamén personaxes de moitas series de Nickelodeon. Sí. Xunta Bob Esponxa, Jimmy Neutron e esta xente. Non só de pelexas, tamén hai de cards. Tamén hai de cards. Sí, de Nickelodeon, sí. De cards, temos algunha cousinha máis por aquí que comenta xente que hai cards tamén, que veremos. Espera, das tartarugas mutante, comentar só moi rápido que se van a xogalego.gal poderán encontrar que hai varios xogos das tartarugas mutante de 8 bits traducidos ao galego. Sí, que o de Nintendo, lembro que xa contaches algunha cousiña dese xogo, con familia. Pois, mínimo que me lembra agora o 1 e o 3 da NES, da Nintendo Entertainment System, están en galego. Sí, está ben a brincadeira de xerse prato con Cards, pero lembrade que a brincadeira oficial de Recuncho Game é Kratos combinados. Tedes a camiseta en recunchogamer.com. Ou taza, ou que vos gusta máis. Caneca, perdón. Tazo, pode ser tazo. Tazo, sí, pero eso xa que facelo un. De tartarugas tamén non vou parar moito porque nos dá para
Fatal. Sin estar mareas vivas, mareas divas. Mareas divas. Mima. Bueno, logo facemos un recopilatorio de series da TVG que poden ter videoxogo con estas variacións. Seguindo así un pouco con animación, logo iremos a series de carne de imaxe real que me parece máis interesante. Series de carne. Termina a expresión, home. Sí, Carne no, oso. Oso, sí, pero non sabía se era como aberto ou pechado, xa pillei medo. Vamos cun can agora, entón. Aparte, un can que lle preguntaban onde estaban todo o tempo, verdade, Sara? Efectivamente. ¿Sabes quién es? Scooby-Doo, efectivamente. Scooby-Doo. No res, Scooby-Doo. Pois eu quería mencionar un par de xogos de Scooby-Doo que hai, bueno, unha morea deles para un montón de plataformas diferentes, pero quería mencionar primeiro de todo o primeiro de todos, que saiu para a Intellivision, que é unha consola que eu xa nin me acordaba que existira, que saía no ano 79. Este videoxogo é Scooby-Doo's Maze Chase, é dicir, a persecución do labirinto. Saiu no 83. Este xogo ten moita similitude co Doki Doki Panic. Por qué? ¡No! ¡Joder, no! Efectivamente. Ou como vemos o Super Mario Bros. 2. A cosa é que pois é un xogo que querían sacar originalmente con un título diferente, sen nada que ver con Scooby-Doo, chamábase Three Blonde Mice, facendo un xogo de palabras co conto Three Blind Mice. O que pasa que veo o diseñador, o desenrolador, e dixo, sabes que, imos lle poñer aí un poquinho de, un pouco de Mattel a este videoxogo, entón puxeronlle o tema do Scooby-Doo por de por riba. Pois nada, así quedou. É basicamente un Pac-Man, como podedes ver, no que ti es Scooby-Doo, hai 3 fantasmas que ti tes que perseguir, pero a ti estáche a perseguir unha cadeira. Entón hai un total de 10 labirintos diferentes, un mundo de variedade nesta Intellivision. E bueno, ten como unha característica bastante particular este xogo é que se xoga utilizando un teclado co que despois tamén podes, nun modo de xogo, podes crear os teus propios labirintos. É dicir, ten unha sección de editor, que eu penso que isto era algo que non era tan común anteriormente, ou esa impresión que teño. Porque acordome, por exemplo, no Puzzle Bobble, sempre teño esta dúbida. Podes crear os teus propios niveis. É un xogo relativamente velliño e tamén estaba presente isto de poder crear os teus propios puzzles. Pero bueno, neste caso no Intellivision podías crealos. Sí, pode chamar Xerxe, Scooby-Doo, dixas Ghostbusters ou Patrulla Canina, que hai videoxogo tamén. Ou hai un videoxogo en galego e en xabarín.gal, a serie. Iso. Lembro un videoxogo galego que é o da Lenda das Ervas de San Xoán tamén, porque ten meigas, ten cans, o sea que a nivel de pixel design pues tamén tantos países. Pois sí. Unha aperta coejo que non fixo xogo que tamén ten un aire. Pero bueno, decías que houve varios xogos, un deles que logo tamén deu para Scooby-Doo deu salto logo a películas e demais, que creo que vamos a enganchar por aí cun deles. Pois sí. Se queres continuo co da peli, o que pasa que claro, isto é medio trampa porque Scooby-Doo ten peli, ten serie. No 2002 saiu para Game Boy Advance, como non, Scooby-Doo The Motion Picture, que é un destes xogos que ia anexado a unha película que saía precisamente nese momento. No 2002 saiu tamén a película Scooby-Doo, que se chamaba Scooby-Doo, que era de carne, como ben Diago. Sí. Non eran debuxos, era unha peli de carne. Non podo ver a que son vegetariano. Ni de carne ni de oso, non che vale. Bueno, peli de tofu. Peli de seitán. Peli seitánica. Pois un pouco de seitánico ten, porque aparecen figuras sobrenaturais, paranormais neste xogo. E o que pasa é que chega o equipo de Mystery Inc. a unha illa, a Spooky Island,
Entón entran no hotel e no momento no que pisan o hotel comezan a pasar cousas chungas, comezan a aparecer fantasmas, resulta que o hotel está encantado e teñen que descubrir que caramba nos está a pasar aí. E a diferencia de no outro xogo, neste podes xogar tanto como a Scooby-Doo como o resto do equipo. E, por suposto, neste tipo de dinámicas, pois cada personaxe ten as súas características. Entón resolve puzzles máis facilmente, outro corre máis rápido, outro ten máis resistencia, non sei que. E curiosamente é un xogo que, aínda que estea basado na película de Scooby-Doo, non sigue unha historia canónica. É un pouco como que se desvía da historia principal da película. Vai un pouco independente. Sí, pero ao final tamén, bueno, co das pelis pasa tamén un poquinho que enganchan, porque tamén de Parque Xurásico, bueno, partindo que hai 6 xogos de Parque Xurásico segunda consola, pero no de Mega Drive, por exemplo, tamén va un poquinho que tal. Sí, e é por onde lle Foi moi gracia que estaba pensando agora, neste xogo en concreto, bueno, este non vende un xogo en 3D de outra consola, pero sí é certo que as adaptacións de cine ou de xogos 3D que chegan en Game Boy Advance escollían esta perspectiva isométrica, porque de Harry Potter creo que facían isto, cos Tony Hawk facían isto, con Banjo-Kazooie facían isto, bueno, Spyro tamén creo que tamén facían isto. Entón en Game Boy Advance hai un xogo en 3D ou de alguna peli que fixemos tamén versións para consolas 3D, pois en Game Boy Advance vai en isométrico, cousa que non me parece, non sei, bueno, me embellezou daquela maneira. Non te parece? Ben, para min é super nostálxica esta perspectiva. Pero xogable non. Igual a culpa ten as... É verdade. As profundidades, que é iso? É que xogar un xogo isométrico cando tes un pad direccional que é así e tes que xogar con diagonais non ten xeito ningún. É dicir que xogos baseados en filmes que non teñen perspectiva isométrica, está o Star Wars Episodio 3, que é un beat'em up que é un xogazo. E nada, simplemente comentar. Porque estive xogando últimamente... Que logo, Scooby-Doo, como dices, hai un cento deles, de feito, 5 xa son de Game Boy Advance. Depois, aquí temos un que xa é un plataformas máis típico. Pero este non ten a mesma estética creepy. É que outra cousa que tiña o xogo de motion picture era que dá moito medo. É un xogo destes que dis, non está feito para dar realmente medo, bueno, sí, vai fantasmas e tal, pero que é creepy o xogo en sí. Non sei explicalo, como as escenas... era destes xogos que tiñan como as iconas dos personaxes eran como unha foto real, pero pixeladísima, en plan, puxeron os píxeles de por riba, entón era como que non estaban ben definidas. Un pouco turbio, pero engado encanto. Vamos, espera, xusto... Sí. Non, simplemente, antes de deixar de falar da Game Boy Advance, simplemente comentar que na Game Boy Advance podías ver series. Estaban os cartuchos estes que eran de vídeo, non sei como se chamaban, video motion ou que sexa. Podías comprar un cartucho por 20 euros que che traía 2 episodios de Sonic X, por exemplo. Ou que che traía 2 episodios de Bob Esponja. Ou 2 episodios de Pokémon, sabes, cosas así. Sí, é verdade. Podías ver series na Game Boy Advance. Que outra consola pode facer iso? Ninguna. A Nintendo DS, pero xa me calo. A Game Gear, sintonizando. Ninguna. Bueno, da igual. Falabas antes da peli de Scooby-Doo, no que aparece unha actriz que tamén aparece nunha serie. Esta é unha versión. Non? Ninguén non? Estamos falando de Buffy Cazavampiros. Sarah Michelle Gellar, protagonista de Buffy Cazavampiros. Ai, a miña amiga Claudia vai me matar, que non recoñecín Buffy Cazavampiros. Bueno, era unha versión un pouco rara. Hai videoxogos de Buffy Cazavampiros na sexta xeración de consolas, Xbox, GameCube, creo que PlayStation 2 tamén. Pois tiñamos videoxogo da serie de Buffy Cazavampiros. Bueno, pois eso, aparece a imaxe de o sea, pillan os actores, non sei se dobraban eles mesmos, pero a imaxe sí que son, porque a veces pasa isto, collen a imaxe, pero logo usan a outro actor para dobrar a imaxe. Pero bueno, xogo así un pouco beat'em up 3D, bueno, sí, un pouco aí, sí, beat'em up 3D, basicamente, pois está así con Buffy zoupando a vampiros. Que pasa? Que problema ten este xogo? Que é bastante oscuro, porque claro, os vampiros están de noite, entón, bueno, un pouco
pouco así daquela maneira. Pois sí, pero estes xogos que tens que dar o brillo 100% a tele, senón... Sí, non sei que tal é, porque este, xa digo, este mencionaban por aquí, pero non parei moito diso. Pero bueno, é que hai moitos nesta época, porque tamén hai unha serie de series tamén que vai máis. Non vou citar, non vamos a ensinar todos, pero, por exemplo, Hércules, a serie de carne e oso, tamén ten videoxogo. En este caso, como é un pouco anterior, saiu na época, creo, en Nintendo 64. E sabedes que da serie Hércules hai un spin-off que creo que tivo moita máis fama, que se chama Xena. Xena. Princesa Guerreira. Hai videoxogo de Xena, non? Que vai a ver, non hai videoxogo de Xena. A non ser que agora estemos vendo imaxes do videoxogo de Xena, que creo que non é un contra un, que aquí é Ares contra Velasca. Pero entón hai máis dun xogo, porque eu pensei que había outro tamén que era en plan tipo aventura. Vale, hai un contra un de Xena, pero eu xuraría que había outro. Ou igual estou misturando, porque de Hércules tamén é modo máis ben así un pouco de plataformas, con un pouco de loite e demais. Pero en fin, pois eso, Xena ten tamén videoxogo. Se nos imos un pouco máis recente, nisto vamos a enganchar con un dos así Midas, que chamaban Midas nas series dos 2000, que é J.J. Abrams. J.J. Abrams comezou con Felicity. De Felicity non teño agora constancia, ainda que igual pode ser que haxa, pero a seguinte serie que sacou de espías, non sei se vos que se chama Alias, pois tivo videoxogo. En efeito, eu teño por aquí, neste caso. Aí está, o videoxogo de Alias. Claro, eu este J.J. Abrams, que filmes vos de Star Wars fixo J.J. Abrams? O primeiro que fixo, ben, o outro, en fin. E demais. Este, de feito, xuraría, efectivamente. Isto, mira, vou confesar, non un delito, non sei exactamente. Eu, este xogo, non sei como chegou a min. No, pero non fun eu. Pero bueno, esta é unha persoa que mo prestou e non yo devolvín. Pero esta persoa, anteriormente... Blockbuster! E chegou Netflix, matou o Blockbuster e ninguén ven reclamar nada, vale? O que isto é así. Efectivamente, pero isto é un xogo de Blockbuster. Bueno, en fin, moi ben. Do xogo de Alias, que vos podo contar? Bueno, basicamente, a serie está moi ben. As tres primeiras temporadas para min hai cousiñas moi chulas. Pero neste caso volvemos un xogo un pouco con un pouco máis de sigilo, pero siguen sendo un pouco xogos, pues, 3D, infiltrándose en sitios e seguindo un pouco unha historia que sigue o xogo. Non xoguei moito máis, porque como pensei que tiña que devolverlo a unha persoa, pois non probei un poquinho, non vou xogar demasiado. E ademais a serie non a vira naquele momento cando empecé a xogar. Unha serie que xa vira un pouquiño e ten un xogo que eu non lembro que fose así moi malo, que ainda que Metacritic di o contrario, é o xogo de 24. O Kiefer Sutherland, como se chama? Jack Bauer. E este era un videoxogo que funcionaba como un capítulo da serie e estaba ambientado entre a segunda e terceira temporada da serie. É un pouco a mesma idea que o de Alias e demais. Basicamente, pois eso, era como un pouco de sigilo, un pouco de demais. E pero neste mira, caso, podes xogar o 24 sen ter xogado os 23 anteriores? Ou como vai? sí, porque con ver a serie xa está, porque os personaxes son as mesmas. Direi que neste caso, bueno, tamén a sensación que temos nós, que moitas das series vímolas en castelán, porque como se metían aquí na tele, mesmo dobraxe en castelán. Bueno, eu estaba donde votaban, era así. Creo recordar que tamén a versión original en inglés, aparte que aparecen os actores da serie, non son protas, senón máis personaxes da serie, pois funcionaba ben. Non lembro agora exactamente que non lle sacaba moito partido o tema do tempo. O sea, non lembro que fixeran especialmente moito a contrarreloxo co tema do tempo, porque é unha serie que estaba contada en tempo real, entre aspas, entón cada capítulo era unha hora dese día, que eran 24 capítulos cada temporada, esas épocas de temporada de 24 capítulos. Pero bueno, lembro que non xogo entretido. Lembraba un pouco de Getaway de PlayStation 2, que creo que é superior, pero bueno, deixábase xogar. E a historia, como estaba feita polos guionistas do xogo, pois tamén ben. Xa por matar PlayStation 2, xa están aprendendo PlayStation 2, Futurama xa mencionamos no capítulo anterior. E mencionades moita xente, e isto vamos a agardar por un especial dos Simpsons, o Simpsons Hit and Run.
porque xa só con capítulo Simpson e xa só con un das tartarugas eu creo que daría para iso. E se vos parece, vamos ter un poquinho máis por máis cousiñas que dixeron por redes a xente do chat e logo xa tempo comentamos un poquinho máis do Hantaro e do Hantaro xa falamos un poquinho. Deixádenos por Blue Sky e por iso engancho co Simpson porque tamén sí que aquí hai mención ao Simpson. Vou poñer unha música un pouco menos que aquí como eficaz a vampiros un pouco épica. sí, non me estou xando moi xordo, non estaban os volumes. Preguntamos por Blue Sky. Aquí teníamos un pouco o mercadiño que teníamos por aquí. E como sempre aquí Carlos Cés nos deixa aquí o post ben documentadiño que vai citar moitas cousas. Logo pararemos algún deles que creo tamén comentar alguén máis. Iso que todas as series, sobre todo inglesas, teñan o seu show de 8 bits, Monty Python Flying Circus, que falamos no capítulo anterior, Benny Hill, que imagino sería un Endless Runner, sería o seu, Carteiro Pat, non sei, Batman, non sei se había Batman, claro, inspirado na serie de Adam West, debería ser. Trapdoor, sí, que non nin me soa. Pantera Rosa, claro, sí. Tanto Batman como Carteiro Pat están en galego, as series. Vale, Pantera Rosa tamén hai varios videoxogos de Asterix. É certo que, mira, Asterix ademais eran xogos que eran de Europa, porque non son xogos que tiveran versións noutros puntos do mundo. De feito, en Master System de Asterix non hai serie, son filmes. Non hai serie? Como que non hai serie de Asterix? Non hai serie, son todo filmes. Son todo filmes, ostras. De Tintín había serie e filmes. De Asterix e Obelix son todo filmes. En a miña cabeza había serie de Asterix. Bueno, pues serie os cómics que lían. Que é o esperable, non naquela época. Bueno, partindo de que efectivamente sí, parte banda de deseñada, deseñadas. O que pasa é que logo cando pillamos a imaxe de tal, Correcamiños, sí, hai varios destes, do Coche Fantástico, bueno, Looney Tunes e demais tamén hai máis. Tasmania, que tamén o teño eu por aquí. Do Spitting Image, do Masters do Universo, de Garfield tamén hai moitos, de Snoopy, do Buck Rogers, Buck Rogers ou Bucky Rogers, non sei. Buck Rogers no século XXI, serie que está nos arquivos da Mega para escalar en galego, que foi emitida na galega. Perdón, Doctor Who, hai morea de xogos de Doctor Who, Hai unha chea, por iso non falei eu hoxe neste episodio, porque Doctor Who quero facer algo mellor que mencionar así nun versión do podcast. Merece facer un podcast de Doctor Who. Sí, arroba Galifreiceibe tamén desaparecido ese podcast, mas sí que quería facer algo máis especial cos xogos de Doctor Who. Logo tamén pechaba aquí Carlos os Monster, familiadas, que non, tamén Monster a bebida. Non, esa mención está en arquivos da Amiga, porque esa sí que lembro de vela en galego eu, os Monster, a Batalla dos Planetas, Mazinger Z, eso, moito das crianças de pequeños en galego, claro. Tiñamos que ir polo final, efectivamente. Pero gustaríame destacar a maravilla Anarcopunk, os novos de Young Ones, que podemos gozar nos primeiros anos da TVG. Que... Sí, John? Que, curiosidade, a serie Os Novos, que se foi emitida iso na galega nos primeiros anos, foi traducida, a traducción para a dobraxe foi feita por Lois Pereiro, o poeta punk galego, o que se dedicou ás letras galegas hai uns anos, que é un dos mellores poetas que temos nosa lingua, pois foi el que traduciu Os Novos. Pido perdón, eu de pequeno pensei que eran familiadas, pero era un pouco unha dinámica parecida, non? Creo lembrar. Bueno, xa meu veciño estas cousas. Pois precisamente esta de Young Ones, os novos, tamén a recollía Farum no Instagram, que lo seguimos para Instagram, e tamén mencionaba o Simpson Hit and Run, que explicado rápido, xa comentamos no capítulo anterior. GTA no Simpson, seguramente o mellor xogo do Simpson, pero para iso é agardado especial do Simpson. Perdón, que me falta un comentario bueno, pecho o Tas. Carlos tamén nos decía polo Blue Sky o dos Simpsons, dous que tiña de Spectrum, creo que era. Que era peche aquí Blue Sky, non o atopo. Aquí están. Aquí está, podémoslo ver. O Bart de Simpsons, Bart vs Space Mutants, e o Tortugas Ninja 2 de Count Up, que isto, claro, que tamén coincide co que pasaba en Nintendo Entertainment System, o Tartarugas 2 de, como pon aí, de Coin Up, e a versión do de recreativas.
Tartarugas 1 era un xogo distinto que non era de recreativas, pero Tartarugas 2 era o que había de recreativas de Konami. E o de Simpsons, Bart vs. The Space Mutants, tamén falaron máis no Simpson. Este tamén o coñezo, que teño aquí o de Mega Drive, tamén, en fin. Claro, o meu primer contacto con Simpsons non foi a serie, foi co este xogo de Mega Drive e con un de Game Boy, que era como gladiadores americanos, que era Simpsons versus The Juggernauts. En fin, bueno, había cousiñas aí a comentar. E Farún, aparte de decirnos estes dous xogos, tamén nos mencionaba South Park. Boas, Farún, tamén nos mencionaba polo Instagram o South Park, concretamente, bueno, South Park que hai moitos, de feito hai, claro, non sei cal me puxes aquí yo. Claro, que hai moitos. Puxen o que mesmo me gusta o título, que é The Fracture Bad Hole, que é un bonito xogo de palabras para pôr a palabra bad hole no título do xogo. Sí, este é un pouco como un táctico, non? Un xogo de batallas así táctico este, pero bueno, de South Park tamén hai en Morea. Lembro que na época do Nintendo 64, Trincas e demais, fixeran un first person shooter, pero era bolas de neve, lanzando bolas de neve, había pavos aí escapando por demais. Hai xogo de cards tamén desa época, tamén o da Vara do Destino que comentaban a semana pasada, creo que era Bafarto, pois tamén está así, está ben recollendo. Bueno, South Park tamén morea de xogos, neste caso como moitos xéneros. E antes, cando falamos de xogos de moda, quero facer mini mención, creo que xa mencionei máis veces, pero o xogo dos tolos do volante, Wacky Races ou Los Autos Locos, según donde os coitaredes, o primeiro videoxogo que hai desa franquía, que hai como 5 ou 6, Hanna-Barbera, esa serie é, por definición, un xogo de cards. Que foi o primeiro xogo que saiu no ano 93, que está de moda no 93? Calquera cousa que hai, un plataformas. Pois fixeron un plataformas con Paspan, o can este que ría así. Tal? E fixeron un plataformas. Despois chegou xa de claro PlayStation 2, xa hubo varios xogos de cards, pero dis. Aparte, xa existía Super Mario Kart, o que pasa que non tiña o impacto que ten a día de hoxe, pero en fin, é un desos momentos de que dis, que escolla de xénero me é raro. En fin, non sei por qué, pero esperaba. Era como, é tan evidente que tiñan que escoller cards que iban escoller algo totalmente diferente. Eva Farto tamén nos comenta o Simpson Hit and Run, sobre todo polas frases míticas no xogo con voces do original. E vamos con unha serie a ver que se vos soa por aquí, que por esta era un pouco máis destas que tiñamos que ver en canles xa un pouco destas de pago. Falamos do ano 2004, Battlestar Galactica. Falo da versión de 2004, porque tamén é unha serie que ven dos 70 original e fixemos unha nova versión. Battlestar Galactica, non sei se vos sabistes por aquí. De ciencia ficción tirando a religioso e o político e demais. Neste caso, pois tuvo videoxogo para PlayStation 2, que é o que nos chega por aquí noites Atari. O xogo, verdade, que estou aquí, bueno, facer aquí un pouco de simulador de... Sí, un pouco como podría facer un xogo de Star Wars, por o que estou vendo. O que pasa que sí que a serie era moito máis de xente falando, non era tanto disparo e tanta acción e demais. Pero iso, Marcianitos di que viu a original. Bueno, en este caso sí que ben esta. Tamén unha serie que ten así o seu culto, o sea, hai tamén xogos de mesa, ademais, o sea, que unha serie de que saíron unha serie de produtos. Este non está hoxe Ángela Triana, que iba a estar, ao final non pude estar con nós, pero sí que tiña notado dous que recolleu a xente no Instagram, así que se vos digo The Who, The Who como grupo, pensades unha serie que teña sintonía de The Who, que vos ven a cabeza. Non fai falta, CSI. E que berroso creo que non se me iba a pillar. Efectivamente, hai videoxogo de CSI. Neste caso, estou vendo, é un pouco o que fixeron co videoxogo de Lost, que tamén imos comentar, que é 3D, pero eso, renderizando aos actores da serie. Efectivamente, pois temos aquí, bueno, entendo que é un xogo tirando aventura gráfica, sí, unha aventura gráfica que é un pouco primeira persoa, vas aos sitios do crime, hai obxectos e un pouco recopilando pistas. O sea, digamos que máis de eso, máis pausado, non? Un momento de investigación de Ace Attorney, que estou agora coa mente en plan Ace Attorney, pero sí.
Teme un pouco de pinta disto. Sí, igual é é un xogo creo que un pouco posterior aos primeiros a Saturni, así que non descartemos que aproveitaran, bueno, pues formas de narrar, pero logo as mecánicas, a ver, tamén o que estamos vendo tamén son aventuras gráficas un pouco xerais, pero bueno, dixeron, a cal copiamos, cal está funcionando, bueno, pues pode ser. Pois eso, que hai videoxogo de CSI, creo que esta xeración é a última que aguanta, que neste caso é isto. Da época dos 8 bits, que citantes por aí tamén Carlos, dinos por aquí Blasowska o Miami Vice, vamos ver un pouquiño que pinta ten, que este sí que non... Unha vez entras no Ace Attorney non saes. Eu non entrei porque non o pillei de oferta. Pois que real, que real. O Hades 2 tamén tal. O Miami Vice, aquí creo que nos chegou unha versión en español, creo que era Corrupción Miami, non quero cargar o vídeo. Bueno, show de NES, estuve así pequeniño, creo que era unha especie de run and gun. Está aquí, está aquí. Que realmente o xogo é tamén un pouco caso do Kidoki Panic, que é un xogo que no Xapón era outro, o traelo aquí, pois dixeron, vamos a pôr as cousas de Miami Vice. Encántame, unha pegatina de por riba, taca, o xogo. Sí, efectivamente, é un pouco un run and gun, bueno, máis ben anda and gun, pero en fin. De feito, claro, pero en Xapón sería o estes de Namco, que non me sabe o nome, pero non había algo de algúns de Namco que tamén era un pouco este concepto e demais. Bueno, si, Ramón Méndez mencionou algo sobre o das tartarugas que había na foto, non pasa nada, xa está. Logo, Carlos Pereiro e Marco Sack mencionan un xogo e Marco Sack di que medio trampa. Pero bueno, estamos falando de televisión, estamos falando dun personaxe ficción que aparecía con certa regularidade, entón digamos que aparecía con certa serialidade. É un xogo que saiu en PlayStation 2, é un xogo español. Estamos falando de El Nen de Castefa. Eu creo que no podcast non falamos disto, que vexa os directos de a miña serie favorita. Sabedes que falamos disto, pero que pasa nen videoxogo de PlayStation 2? Mira, hai xente que como Xerxes que non sabía disto, pero aquí se ten comentado xa nun trivial. En que consistía este xogo do Nen do Castefa? Básicamente era un xogo con 5 minixogos. E basicamente, pois as andanzas do Nen Castefa, que era un personaxe interpretado por Edu Soto, que aparecía no Late Show de Buenafuente na época de Antena 3. Falamos anos 2005, 2006, 2007. E neste caso, pois, son varios minixogos entre os que hai unha especie de Tetris así, que tens que cargar nunha limusina, bueno, é un Tetris. E logo a excusa gráfica xa é unha cousa así un pouco tola demais. Había o meu favorito, creo que era o de espantar as moscas con nariz. Espantar moscas con nariz, efectivamente. Aquí está. Efectivamente, temos aquí bastante ben de gráficos. Ben é certo que só temos un busto dunha cara, entón podía pararse un poquillo, pero temos aí o nen movendo a cabeza pendente para atrás e ten que andar espantando moscas. E que pasa? Se conseguías boas puntuacións nos xogos, pois desbloqueabas pequenos momentos das aparicións do Nen de Castefa no programa de Buenafuente. Di por aquí na estea do R5 que casi un chisco leva por diante o grupo que está a tocar. No, é que directamente era unha cousa pactada, pero que se lle foi un pouco a pinza. Isto comento de outro, se foi un pouco a pinza. Se leva por diante, xo levou por levou, pero un pouco máis do que estaba ensayado, digamos. Bueno, claro, non se ensayou tanto, eras mía, vou entrar e xa está. Pero bueno, mención. Non sei que en outro momento podemos ter no podcast mencionado Nen de Castefa, así que vai aquí. Isto lembro porque comentamos nunha vez nunha pregunta de Trivial na que decimos cal destes videoxogos non existe, inspirado en personaxes ou tal. Era videoxogo Ninja Hattori, existe. Videoxogo de Nen de Castefa, existe. Videoxogo Britney Spears, existe. Videoxogo de Esperanza Aguirre, cando tuvera movida esa de sair correndo co coche, existe, pasa que está descatalogado, pero sai Android. O que non existía era videoxogo de torrente non sei cal, porque era outro tal. En fin, isto xa se te menciona por aquí. E pechamos con dous xogos que estes xoguinos un poquinho os dous do que nos deixa por aquí. Primeiro, JPV fálanos do videoxogo de Lost. Falamos antes de Yota Abrams, pues despois de Alias
trouxo Lost, aí podriu todo das series. Como as acabamos? Da igual, ti tira para diante. A ver, bueno, foi unha viaxe interesante. Non sei se recomendable, pero interesante foi. Entón, este xogo de Lost, non lembro agora en que momento da serie estaba ambientado. Creo que sai bastante para ello a terceira temporada. Non sei se de aquí como dices de Lost. Estou perdidísimo. Perdidas. Bueno, en fin, digamos que partía dunha personaxe que non aparecía na serie, pero bueno, basicamente premisa de Lost, un avión que cae nunha illa do Pacífico e unha serie de sobreviventes pasan movidas raras na illa. Entón, pois deses sobreviventes que hai algúns que aparecían máis polo fondo, que non tiñan tanto papel, pois dixen, pois mira, aproveitamos este que non aparece tanto e montamos unha historia con eles. E vais cruzando con algunhas das personaxes do xogo principal. Entón, pois nada, pois vamos con esta personaxe, pois investigando un poquinho que movidas pasan por aí e vai interactuando con xogos da serie dos que tiveron cartos para convencer para que os modelasen e dobrasen. Non son todos. Entón, pois por exemplo, aquí está esta personaxe que na serie só decía Walt, por menos na segunda temporada só decía Walt, gritaba por unha persoa. Si é certo que, dá un pouco, hai un pouco de val inquietante na parte gráfica agora mesmo con algúns destes. Pero bueno, o sea, se estabas xogando a Lost, era un xogo que dis, bueno, a historia está interesante, encaixa co que é, pero bueno, tampouco a nivel de experiencia videoxogueira funciona máis como aventura gráfica, ainda que teña así un pouco de cosas 3D e máis. E seguía un pouco con estas cousiñas que tiña Lost, de tamén como digamos que unha serie que confía moito na mecánica dos flashbacks para contar a historia, pois aquí tamén tiñamos unha serie de flashbacks tamén para isto. Bueno, está xitosiño, o que comenta JPV. E por último, un que seguramente, bueno, vou facer a interpretación, xa que non me dá tempo de carregar a música. Se vos canto. Bueno, esa está muteada, non sabemos se recoñece. A xente que está continúa. A verdade está aí fora. Teño rever. Ala, xa está. Perdón, xa se foi a rever, moi ben. Pois hai videoxogo de Expediente X, creo que hai dous, pero este é moi chamativo. Hai un videoxogo de imaxe real de Expediente X. Ano 97-98 creo que sae. Chámase dunha maneira que nunca se lles deu por chamar a videoxogos baseados en serie, que se chama Expediente X The Game, o videoxogo. Entón, é un videoxogo de Expediente X no que vemos aos actores de Expediente X actuando por aí. Que pasa? Que a premisa calé que desaparece Mulder e Scully. Ala, xa non hai que pagarlle tanto a Dave Duchovny e a Gillian Anderson. Outro do puño cerrado. Entón, aparecen un pouquiño, pero basicamente, vamos a ver os 20 primeiros segundos do xogo e logo creo que aparece un pouco máis ao final. Que pasa? Que, pois, mentres metenche outro inspector do FBI e tes que andar por aí, pois, pura aventura gráfica, pois, entre menús, abrindo caixóns, buscando pistas, indo a lugares para seguir as pistas onde caleo o paradeiro e demais. Entón, eso, pantallas un pouco estáticas, que bueno, pero é interesante. Que é moi chamativo nesta época? Claro, pensade, 98. Isto, o dato en PlayStation, agora dubido cal é a versión. Hai unha versión delas, hai un PlayStation en PC. Creo que a versión da PlayStation son 7 CDs. O sea, ¿qué? 7 CDs, salía eche máis barato comprarlo que piratearlo, básicamente, se alguén quería, porque vais echen verbatín a cousa. No, pero claro, aparte é que nesto caso preguntaba Mario Orro, que nos comentou o Expediente X, se hai maneira de atoparla agora mesmo. Non se reeditou, non está en GOG e demais, e aparte se nos imos a temas onda man, se o queres xogar en castelán tens que comprar a versión en española, porque a que estaba en castelán, se queres xogar en inglés e en inglés, nas distintas idiomas tal. Dito cal, bueno, pero sí, pero ahora con saiu en PC do 98, non sei como vai de compatibilidade cos agora, habría que ver. Dito cal, en segunda man non é un xogo que este caro. Digo, se ten interese por aí, non é dos que se foi de precio así o todo. Non é versión de segunda man.
Que a cousa que non ten. Pero bueno, eu mirei o precio de mercado así agora antes de empezar e tal, e creo que andaba por 20 picos, que decir, non é unha cousa tola. Pues ben. Non son os Pokémon da Game Boy Advance, sabes? Sabes de lo que vos? A verdad. Bello coa mentalidade que non é verdad. Que, por certo, Bueno, sí. vistes o chiste que acaba de facer Tax? Dixo que... Ah, sí. O sea, Pero é que tarde en pillarlo, porque como se chama Twitter... claro, de X-Files, antes coñecidos como de Twitter. Sí. En fin. Encántame, estades sembrados. Bueno, no, 20 euros. Polo demais, recuperamos algún comentario máis que queda por aquí pendente. Acabo de catarme que son os premios Ritos. Tutú, a serie de animación da TVG, ten videoxogo. Tutú? Eu? Pero o que pasa é que eu non sei que sería esta, Tutú... Será unha destas infantis do Infantil. Teme pinta de que infantil. Moi curriña, moi riquiña. Ah, sí, xa estou vendo, sí, son como así, como en 3D, sí, un ratiño, un elefante, sí, xa vexo. Vale. Sí, seguramente a Patrulla Canina ten, tamén está agora en galego tamén disponible. Sonic Bluey ten, Bluey ten. Bluey ten. Sonic Boom, que é outro caso destos de serie que videoxogo que vai a serie e volve, que empezou co tamén o Dr. Robotnik Bean Machine, que Sara sabe de que falamos, que non lo puxo un día aí para adivinar. Ai, sí. Bueno, hai máis casos tamén destes de videoxogo que pasa a serie e logo que a estética da serie volve a videoxogo. Preguntaba por aquí tamén en un momento de hoxe se non hai un Super Smash por lechas. Debería. Pero debería, que metan as tecnopandereteiras estas do camiño. En fin, veña, que estamos índonos con tempo. Gracias a toda a xente que comentaste hoxe no da series en @recunchogamer. Lembrade que nos podes seguir aí tamén para estar pendentes da pregunta da próxima semana ou máis cousiñas que poñen por aí. E agora imos co reto pechar hoxe. Veña, música que ten aquí. Que nervios. Pois hoxe, aproveitando que están aquí unha serie de persoas moi avanzadas ao seu tempo e que seguramente que se tu és outra xente, pois sodes máis capacitados de recuncho, sabédelo. Hoxe vamos a preguntar cales son o top 10/12 mellores xogos de Game Boy Advance segundo a súa puntuación en Metacritic. Digo /12 porque digamos que temos un cuádruple empate entre os postos 9 e 10. As puntuacións, para que vos fagades unha idea, van do 95 ao 91. A partir do posto número 13 xa son 90 para baixo. Así que tens que dicirme 12 xogos, bueno, con que pechemos 10, pero digamos que os 8 primeiros sí, os que son, e logo os 4 últimos xa un pouco aí pescado que poidades. Así que quen quere abrir aquí a ronda? Aí, Sara. Bueno, Pokémon Esmeralda. Pokémon Esmeralda non está. Como? Non está Pokémon Esmeralda, non. Tireme un triple. Estaba tan convencida. Os Pokémon Metacritic creo que non son os que mellor o tiran. Pois eu vou dicir outro. Outro Pokémon. Pokémon Leaf Green non hai Pokémon. Eu queria dicir que non hai Pokémon directamente. Que clase de lista esta que non hai Pokémon? Hasta luego, Mari Carmen. Top 10 de Advance non hai Pokémon. Tiña que ter escollido a de IGN mellores xogos segundo non, agora xa está. Na que efectivamente tampouco está Pokémon no top 10. Como pode ser? Diré que pillei Metacritic porque ten máis sentido. Ah, sí, perdón, en Metacritic, en IGN está no top 10 o Rubí Safira. Pero bueno. Voltemos. Top 10/12 xogos de... Tampouco Pokémon Pinball, que tamén é un xogazo. Tedes o chat por aí que está xogando moito. Por exemplo, divos o xogo Roubo, que seguramente este por aí. Si, ideas non nos faltan, pero Pokémon. Bueno, se non é Pokémon vai ser non sei, o Advance Wars. Advance Wars. Sí, está no posto bueno, empatado con outros xogos, vamos poner no 5. Ten 92 de puntuación. Hoxe non teño sons, vale?
creo. Zelda Minish Cap. Zelda de Minish Cap non está no top. Pois, se non é boia vaca. Está con 89. Estarei donde o 16, máis ou menos. 15 veces. Pois eu digo o Zelda A Link to the Past. O Zelda A Link to the Past, que aparte ten o Force Wars aí metido, está no número 1. Así que, bueno, cun 95. Se un port, outra consola, que mérito bueno, ten iso. Pero podía estar mal portado. Pero Force Swords. Xa vos digo que non é o único port en esta lista. Seguro que está o port do Sonic 1 da Mega Drive. Ese port é do mellor que se fixo na Game Boy Advance. Sí, se lle dá a volta a lista, seguramente saia. Dicir iso, Legend of Zelda 95, empatado con outro xogo tamén, en primeira posición. Se non é Game Boy, é Game Back de aquí, Lirio. Sí. Que están sembradísimos, encántame. De verdad, encántame. Bueno, veña, centrados, temos o Zelda, o Advance Wars, veña, que máis? Mario Kart Super Circuit. Mario Kart Super Circuit é un pinquín correcto. Está no número 4. Si que non atopo o Tasty hoxe. Ten un 93. Así que terceira entrega do Mario Kart está aí. Pois eu digo... Xa está, xa toquei o Tasty, perdón. Ai. Non, pois agora non o vas ter que usar porque que non me sae ningún. Que dixemos? Celdiñas, eu dixen Advance Wars, non hai Pokémon. O Super Mario Bros 3. No, perdón, Super Mario Advance 3. Ese é o Yoshi Island. Que hoxe vamos a liar. Super Mario, espérate, que teño Advance 3. Perdón, Super Mario Bros. Perdón, non, Super Mario Bros. Super Mario Advance. É o Super Mario Advance 4, creo. Super Mario Advance 4 e Super Mario Bros 3, queres dicir? Efectivamente, Super Mario Advance 4, 2 puntos. Super Mario Bros 3 e un... Tasty. Menos mal. Está no 3. Bueno, ten un 94. No, espérate, que igual ainda quedan máis. Que sí. Pode ser. Sí. Vou deixar os Mario para Sara, vou dicir o Golden Sun. O Golden Sun, veña, pois metémolo. Tasty. Está aí neses 4 de cola que ten un 91. Poñémolo no 9 agora, por exemplo. A ver, entón agora teño que decir Super Mario Advance 3, que é o Super Mario World algo. 2. Bueno, Super Mario Yoshi's Island. O Yoshi's Island, vamos pechar, sí. Super Mario Advance 3. Yoshi's Island, Super Mario Advance 3. Tasty. Tamén está con 91 puntos, co cal pecha con 10 no posto 10, que ten 91. Direivos, xa pechamos para as posicións que quedaron fora empatadas, que son os dous Castlevania así potentes, que son o Area of Sorrow e o Círculo de Argo, que non me sabe aquí inteiro, Circle of the Moon. Eses dous son os outros que teñen 91. Pero necesito que me digades o posto número 2, o posto número 6, o 7 e 8. A ver. É por puntuación. É que por vendas é diferente. O sea, a ver, vou dicir o WarioWare. WarioWare era o primeiro na lista de IGN, pero aquí non chega. Está con 89, o sea, mismo que o Minish Cap, o sea, que está aí preto, está en 18 aquí marcado, pero bueno, empatado. O sea, está preto, pero non é. Tedes, lembrade que tedes un chat aquí que está intentando axudar con ideas. Si acaba de dicir unha moi boa, sí. É verdade, é o Final Fantasy. O Final Fantasy 6, neste caso, sería un... Tasty. Ten un 92 de puntuación. Como xa puxemos a Advance Wars no quinto, pois metemos a, non sei, esto, Final Fantasy 6. Temos dous máis con 92 puntos e temos un con 95, empatado co Legend of Zelda. Lembrade unha cousa que sempre pasa con Metacritic, que tira un pouquiño de cousas estadounidenses, un pouquiño tamén nas puntuacións. Hai moito Madden e cousas destas cando falamos de outra consola. Digo porque pode ser pista. Non me interesa. O Metroid Fusion está. Metroid Fusion, pois sí que está. Tasty. Xoguei no fai cousa dun mes. Ben, gústame máis o remake do 1, direi. Pero está con 92 puntos e queda no posto 7.
quedaría un 8 e quedaría un 95. As pistas que tedes basicamente falta aínda que xogue Sara co tema dos Marios aínda e o de Estados Unidos que dixe. Vale, pois como me toca a mí, vou dicir o Super Mario Advance a secas, que ven sendo Super Mario Bros 2, que ven sendo Doki Doki Panic. Ala. Non é ese. Bueno, mellor. Xa me tiñes que ter parado antes, se non nos soltaba toda esta É risa. que non atopei o botón de desbarar. Daquela é o Super Mario Advance 2, Super Mario World. Chamos ao revés, Super Mario World, Super Mario Advance 2. Tasty. Nintendo. Se non é boi. Non válido, non válido. Aparte, os rótulos hoxe aquí no TikTok non van caber. É que isto vai ser World. Este que non me lo era. Este tiña 92 de puntuación, estaba empatado co Advance Wars, Metro Fusion e Final Fantasy 6, así que vai para o 8. E quedamos o número 2. Número 2. Que americano, dixeche. Sí, digamos cultura estadounidense. Estadounidense. Sí, non quero decir América porque se estamos en época que decir ben as cousas. Non é un xogo de Groenlandia, non? Non. Está no chat. Ainda non. No chat mencionouse. Está no chat. Sí, no chat mencionouse. O chat é moi sabio. Ai, o Tony Hawk. O Tony Hawk's Pro Skater 2, un destes que decía que tiña versión en isométrico, ten un 95 Metacritic. Pode ser que espete que este a trampa feita, entón pode ser. Claro, a puntuación da Metacritic é todas, seguramente sexa todas as plataformas, pois igual sí. Entón pois non está aquí liando a cousa esta. Pode ser que a turpación sí, non sei se pois o Game Boy Advance, co cal, bueno, estaría xa pechado co que dixestes antes. Sí, metemos un Tasty. Pero bueno, valorémolo polos Castlevania. Os Castlevania pecharían a lista que estamos, así que bueno, top 10. Pecha cancelas. Vai o Tony Hawk entre aspas, que a versión de Game Boy Advance estou pensando, sí, claro, aquí fusiona todas as versións, pero Que ollo, eu o Tony Hawk 3 de Game Boy Advance paseino non está mal. Para ser unha adaptación dun xogo con isométrica e tal, está bastante xogable. sí, no, pero é a versión de Game Boy Advance, creo, Sí, versión de Game Boy Advance, estou vendo aquí plataformas, en PlayStation 1 ten un 98, en PC un 91, Dreamcast 97, Game Boy Advance 95, o sea que é correcto, o sea, está ben posto. Nintendo 64 e 34. Vale, moi ben. Pois nada, pois sí, era Tony Hawk. Versión de Game Boy Advance concretamente. Pues unha vez máis, gañei yo. Que era unha competición. Espérate, que me acabo. Me encanta besar unha chinchona. Que competitivo esta peña. Pois sí. Bueno, demais, por curiosidade, xa por pechar, demais, no de IGN que cousas curiosas máis había, xa vos digo, collín este porque me pareceu máis compensado, porque o de IGN o posto número 1, bueno, ahora non teño aquí a man, pero creo que o posto número 1 era WarioWare, pero logo había cousas un pouco raras. Estaba Advance Wars, pero non estaba Metroid Fusion, non había Zeldas, non sei se había un, xa que era. Sonic Advance estaba. Sonic Advance é xogazo. Sí, pero É verdade, é moi bo xogo. Había que facer un episodio dun verde. podcast sobre ese xogo. Dando pistas. Bueno, nada, temos que facer un mes e un Pokémon ou un Sonic. Sinto polo chat, xa está. Está votado. Se queres votar temáticas ou cosas que facemos na canle de Recuncho Gamer, pois conto ahora despois de esta sintonía de despedida. Temos patreon.com/recunchogamer, onde podes votar cousiñas como que fixo a xente do Patreon en decembro, no que vámonos meter mañá mércores e o xoves co Zelda original de Nintendo Entertainment System, así a cegas. Aquí vamos a poñer servidor a xogar a iso, a ver que tal resulta. Pa o mes que ven, seguramente o que vamos a abrir votación xa agora en nada no Patreon se daremos despois o Half-Life ou o Portal 2. Sei que un orde raro de xogar as cousas, pero bueno, Portal 1 xa se xogou nesta cale tamén. O Half-Life 3 vai xogar. Primeiro un, para entender os que ven depois. Iso, todo en patreon.com/recunchogamer, que tamén nos botades unha man a pagar o programa cando facemos streaming con isto, por exemplo. Me pescousiño.
E nada máis, lembrarvos que tamén tedes vídeo novo de crítica do Superboard en Rally Gates, que recomendamos que provedes, videoxogo galego tope. Tamén está por aí a versión anticipada do xogo Ambiental for Roll, que é o After Use Animal Disco Mafia, que está ben, está tirando guai, probámoslo un poquinho. Pasa que, bueno, é un xogo que ainda está en proceso de construirse, pero se vos chamase un poquinho o que temos feito en algún streaming que intenta poder rescatar, pois es que tamén podes apoiar por aí. E voltaremos ao martes que ven con outro novo podcast. E creo que non teño ningún anuncio máis. Se deixa algún anuncio máis de cosas que farme aquí en breves. Non? Pois nada, pois só me queda agradecervos a vosa presencia neste podcast de hoxe así bastante en serio. O fixemos en serio. Decide tamén a xente do chat. Nada, mellores desexos pa vos. Boa semana, bo ano. Quiero sentir por aquí. Bueno, Lucky Luke, acá, mira, o Lucky Luke, que é un xogo tamén que anda frente por aí. En fin, nada máis, agora sí, veña. Chao, chao, adeus. Chao, viña. Cuidade, vos bebe de auguiña, de todas esas cousas. O hay en John, o hay en